O próximo 1 de marzo terá lugar o proceso para elixir a metade da xunta directiva do Colexio de Abogados da Coruña. Como xa fixeran nos anteriores comicios, a Avogacía polo Cambio presenta unha candidatura alternativa que ten como principal obxectivo garantir a transparencia na xestión colexial, impulsar a formación e fomentar a igualdade de servizos nas delegacións. Entre os principais puntos a destacar no seu programa figura a creación dun estatuto xurídico da quenda de oficio e a aprobación dunha pasarela ao réxime de autónomos para os mutualistas. O apoio ás reivindicacións en torno á quenda do oficio. Vale? Ahora mesmo pedimos non só un estatuto profesional da quenda do oficio, senón tamén que se retribúe, que se abone todas as situacións a todos os niveis. E por outra parte tamén temos un problema importante que é a mutualidade da abogacía. Hai moitísimos mutualistas da abogacía, está ahora mesmo no Congreso dos Deputados tentando que quen queira poda levar ao RETA, ao réxime de autónomos, todas as cotizacións, pode estar aí, non? Pero que queremos que un apoio explícito e real do Colexio de Abogados da Coruña. Non pode ser que o Colexio de Abogados da Coruña siga tendo unha relación comercial como mutualidade da abogacía, siga tendo un espazo para que un profesional contratado pola mutualidade da abogacía faga a súa laboura comercial e siga tendo unha disposición para que os novos e novas colexiadas sigan sendo mutualistas da mutualidade da abogacía, non? Ademais de na sede colexial da Coruña, os socios poderán exercer o seu dereito a voto tamén en Ribeira, aínda que nun horario máis limitado, entre as 9 da mañá e a 1 da tarde. A este respecto, outro dos obxectivos da candidatura alternativa é implementar o voto telemático que xa figura nos estatutos do colexio. Sería moi simple articular el voto telemático, está previsto en los estatutos desde el año 2023, pero no se implementa. No sabemos por qué. Otra cuestión, el voto en las delegaciones. El voto en Ribeira, Muros, Noia, Carballo, Betanzos. Hemos tenido que pelear a lo largo de todo este proceso selectivo para conseguir que se implemente en Ribeira. Nos lo habían denegado, porque lo solicitamos desde la candidatura y posteriormente, ante la presión de varios compañeros de Ribeira, finalmente se ha concedido. ¿Qué pasa con el resto? ¿Por qué no se puede votar en Ribeira? ¿Por qué si quieres votar tienes que hacer uso del voto por correo cuando en la capital sí puedes ir a votar presencialmente? Xunto con Alfredo Losada e Agustín Romai integran a lista Asunción Fieira, Lidia Bouzas e Esther García.